iniciativa surde aquí na Casa do Peso, na aula de informática, onde estamos todo o ano facendo obradoiros, pero neste caso quería facer unha iniciativa máis que implicara máis a xente e que a motivara máis co asunto das novas tecnoloxías. Surdeu co tema do Día 17, Día das Letras Galegas e Día de Internet e Día da Sociedade de Información, e quería facer algo novidoso con eles. Entonces, como as Pontes ten moito que contar, moita historia, patrimonio cultural e social, intentei xuntar todo, pois que por unha parte que sacaran fotos e por outra metelas nun blog. Estamos facendo un cursillo sobre a panorámica das Pontes. Pancho unha foto e ti si podes comentar algo antigo con respecto a esa imagen, a ese personaxe, a esos temas. Para min é interesantísimo. Chamanlle a Plaza do Hospital porque dicen, eu non recordo, que aquí había un hospital. Despois chamabanlle a Plaza das Tocas porque cando a remodelaron poñeron en cada esquina a súa toca. Ahora quitaronlle as tocas, está como vedes. Ao principio foi unha resposta moi tímida, pero pouco a pouco a xente se foi implicando e cada día xurdían novas cousas, traían poesías, fotos de antes, contos, vese que hai moito interese. Significa que a xente se motive máis por isto da informática, non quede como os demais obradoiros cursos aislados e que lle ven utilidade ás novas tecnoloxías. Están participando sobre 10 e 12 persoas, as que fixeron as fotos, que están facendo o blog, pero despois vamos a gravar o centro social con 2 grupos e neses grupos en total son 30 persoas. Bueno, veime a isto porque o escoitei na panadería casualmente, así a xente falando, que por outras cousas normalmente non nos enteramos destas cousas. Gústame informática e sentíame un pouco inferior co meu fillo que se maneja moito en isto e despois gustoume, enganchoume. Gústame o dos ordenadores, internet e o do blog, pois é cousa de Raquel máis que nada, que nos soupo incentivar e que nos sabe enseñar moi ben, a verdade.